Pero iso non ten ningún sentido, xa sabes. Esa única. Ti esa máis fermosa do mundo para min. Claro que sí, cariño. Veña, mamá, teñote que deixar, que vou tomar algo, vale? Hola, bo día. Hola, moi boas. Dígame, que vai tomar? Mira, posme un cupcake, Moi ben. un cake pop, Estupendo. un strawberry cake Increíble elección. e unha crepe. Filla. Algo para beber? Mira, a milkshake Milsei. e un lemon tea. Nesti. No, forgive me, a lemon tea. Otro gilipollas. Vale, moi ben, pois agora mesmo traio todo, vale? Ok, thank you. Mister, podes tocar A Candle in the Wind de Elton John? Vale, por aquí o Milsei e o Lemon Tea. Como temos o cociñeiro investigando o que pediu, vamos a poñerlle unha tapiña, aquí unha empanadilla de sobas, vale? Que aproveite... Como? Claro, está para comer, coma. Nesma. Refírame, que é este elemento gastronómico? Isto? Empanada de sobas. Empty... No, repita comigo. Pa... Pie? Na... No? Da. Single smothers. Non é exactamente así. Empanada de sou... So? Vas. Far. Sou... So? Vas. Business. No é así. Empanada de sou... So? Vas. Pen. No, wait, I got it. So... So... Far away. So... Fuck. So... Fight. So... Bye. Pero vai querer empanada ou que? Esta xente non ve un peixe na puta vida. Queres os que limpan os dentes antes de comer ou despois? Hola, bo día. Que van tomar? Eu quería unha galicola. Coca-Cola por aquí. É un café con leite. Con leche. E con seo. Con hielo, estupendo. Algo máis van tomar? Mira, mellor cámbiame a galicola por unha serra de cerveza. Jarra de cerveza. O café con sacarina? Con azucre. Con que? Azucre. Azufre. Azucre. Azúcar, vale. Como somos los gallegos, que le cambiamos el nombre a todas las cosas. Ahora os traigo todo.